Os nenos e nenas de cuarto teñenos preparada unha peza teatral titulada A Granxa dos Andrades. Esta pequena obra ten o mérito de que foi creada polos propios nenos. Animémonos con un forte aplauso. Bravo! ¿Qué será?
pixamas. Sí, na nosa casa. Ven pronto, que remata as 12. Ata logo. Vou chamar a Paula. Paula, facemos unha festa de pixamas. Sí. Podes vir? Ven axiña, que acaba as 12. Vou chamar a Noel. Hola, Noel. Facemos unha festa de pixamas. Hasta as 12. Vente axiña. Quen falta? Tania. Hola, Tania. Unha festa de pixamas. Sí, na nosa casa. Vente axiña. Xa vou eu. Hola! Mirad que meu seu lío. Mira que mío.